Estamos na Praza dos Pescadores. Eu creo que este lugar ten o seu aquel, na impronta do que é a cidade bella, o Vigo Bello, porque de seguida pensamos todos no Vigo Mariñeiro e nos ven á cabeza a estampa típica do Berbés, coas pequenas embarcacións, coas gamelas, casi pegados aos soportais, o mar lambendo as pedras, a area debaixo dos soportales, pero, sinceramente, hoxe de todo iso non queda absolutamente nada. O Berbés, froito de todos eses, aqueles programas de abrir Vigo al mar e todo aquelo, é unha sombra de todo aquilo que foi, hoxe é un mausoleo de formigón, asfalto, onde é imposible xa non nin sequera ver o mar, sino prácticamente nin sequera olelo. E, sin embargo, hai outros espazos neste Vigo Bello onde sí todavía se mantén viva esa impronta, como, por exemplo, a Praza do Peñasco, aquí ao lado de onde estamos, ou esta Praza dos Pescadores. Tanto é así que aquí incluso aínda se pode cheirar a peixe fresco, hai espazos como o Lobo do Mar, onde seguen servindo peixe recén collido do día, e incluso se pode descubrir unha daquelas oliveiras das que falábamos en camiñar o Vigo Bello. Unha memoria de cando Vigo era unha cidade cuberta por oliveiras. Esta, obviamente, non é unha daquelas oliveiras. De feito, quero recordar que esta oliveira plantou aquí o alcalde Soto, alá polos anos 79 ou 80, pero sí mantén perfectamente viva aquela memoria. Ademais, creo que a Praza dos Pescadores é un bo exemplo de integración, de respeto polo tradicional, polo espazo antigo, con traballo de recuperación, esa recuperación da cidade bella que se ven facendo nestes últimos anos. Aquí, por exemplo, se poden ver casas restauradas, nova veciñanza, e incluso, como curiosidade, se pode atopar un outro reloxo de sol, que é o cuarto reloxo de sol que se atopa escondido no casco vello.